Empezas no coche. Diríxeste hacia o lugar no que quedastedes, é dicir, na casa que se acaba de mercar e que vos invitou a ti, a tua parella e o seu mozo. Estou no coche eu soa. Sí. Vale. E cale o meu mood que me pasou ese día, como tiven alguna conversa coa miña moza, con Penny ou... En principio acordastedes que ibades a chegar por separado. En principio ela necesita chegar antes porque pois, vai cociñar ela. Vale. A comida aquí desa cear en principio o grupo de 4. Porque, bueno, é un reencontro, inauguración da casa. Que, bueno, está moi ilusionada Mei coa casa e, bueno, vos invitou. Se tiñas certas dúbidas de se ir, se non ir e demais, sabes que a tua relación está aí pendente dun fío. Entón, bueno, pois ides por separado. Sexa, pois non chegas moi a tempo porque estás tendo problemas co GPS pola cobertura. Vale. Entón é posible que en algún momento pois, te deas conta de que pasaste pola mesma estrada 2 veces e te estés cagando un pouco en todo. Vale. Pero bueno, vas avanzando, vale? Máis lento do agardado, pero vas avanzando. Pois, mentres vas conducindo, supoño que irás intentando máis ou menos botar un ollo ao GPS e o sinal do móvil. Pois verás que efectivamente as veces vais, as veces volve. En un deses puntos chegache unha mensaxe, non sei se revisarás porque estás... En algún semáforo se pillo, sí. No, hai semáforos, estás no medio do monte aí atravesando. Bueno, pues se pillo unha recta así suficientemente longa, igual sí que boto yo un ollo así. Pois nada, simplemente que neses momentos nos que estabas en cobertura recibiches chamadas de Penny. Pois sí que se chamo vou a acordarse, así que miña vou chamar con manos libres. Vale, pois chamas. Por onde vas, Lili? Vou de camiño, pero que non sei, porque me quedo sin cobertura de GPS, estou un pouco perdida. É por saber a que hora vas a chegar para ter a comida. Vas chegando... Pois sí, supoño que non sei canto di o GPS que me quede, pero se o direi. Yo direi. Media horiña ou así. Como media hora. Vale, pois entón, mira, pareceche ben se preparo... Que? Escoitas un clics. Hola? Penny? E cando miras para a pantalla do móvil, está yo. Está como resquebraxado. Joder. Pues nada. Pues sí, me parece bien. Le digo a Miguel que sigo conduciendo. Vale, bueno, pois xa sen GPS tirando da túa memoria, canto tardarías en chegar? Sen GPS seguramente pois máis de media hora, o mellor 3/4 de hora. Tiro. Ajá. A ver, son unha senderista experimentada. Senderista en coche, ajá. Así que podo tirar 3. Tira 3, sí. 7, 9, 3... Oye, son dos máis altos. 15. Digo 16. Os dos máis altos. Sí. Vale. Bueno, pois quizáis sexa por ter visto o GPS tantas veces, polo medo de que se volvera a perder a cobertura, que intentaches memorizar un pouco a ruta, pois conseguiches ir avanzando. Vale. Non chegas a media, efectivamente, pero chegas un poquinho máis tarde. E cando chegas, pois sabes que hai por ali, pois xunto ao teu, 3 coches aparcados. Vale, verías o coche da tua
parella de Penny, supós que outro pois é o de Tyler ou o de May. Pois aparco. Baixo do coche, non sei se levaría algún tipo de agasallo ou algo así. Saco o móvil tamén, mirando e rosmando. Pues, non sei, está quente ou algo. Miro que lle pasou e non me... Parece que estallou a pantalla. Pois peto na porta. Vale, polo camiño, bueno, é unha zona un pouco afastada, vale? Está así como unha zona moi bonita, moi illada, así, máis rollo zen para relaxarse. Hai casas preto, distingues polas luces, non demasiado preto, é dicir, non están pegadas, pero así, como xa é noite, máis ou menos mirando as luces das fiestras e demais, pois hai máis casas ainda que non están pegadas. Quizás teres que camiñar 10 ou 15 minutos, pero hai outras casas por ali. Vale. Okay. E aparcas nesta... Vale. A menos que quieras aparcar lonxe por alguna razón. A unos 10 minutos andando. Sí, as outras casas. Vale, pois nada. En canto chegas, pois te abrirá a porta May. En vida? Grazas, sinto chegar tan tarde, pero é que tiven un problema co GPS, co móvil. Estivemos a chamar, porque como non collías, bueno, se non se molesta, bueno, fomos picoteando un pouquiño xa. No, claro, normal, non hai problema. Bueno, pois pasa, esta é a miña casa. Che ensina a casa, non é moi grande, vale, un apartamento así, máis ou menos chico. Ten pois unha cociña, o sea, está ben equipada, ten un salón amplo así para a mesa para comer cómodamente e logo pois ten un par de habitacións para descansar, que como sodes dúas parellas, pois chegan perfectamente. E, bueno, obviamente ten o baño e logo por fora, que foi por onde aparcaches, pois hai un xardín máis ou menos medio pechado. Non ten un portal, ten así como un muro pequeno que se pode saltar fácil, pero e logo non ten portal diante, senón que está aberto. Vale. Pois moi bonita, noraboa, ha quedado moi ben. Moitas grazas. Ves que se achega Tyler, te dá a man tamén. Benvida, xa tiña ganas de coñecerte. Encantada, igualmente. Estaba dicéndolle a May o bonita que quedou a casa, Sí. Gustoulle todos os meus aforros. Ela lle dá un cobadazo. E... Bueno, séntate por aquí, que aparte tampouco que me axude moito, porque como ten que facer fotos do ceo nocturno cada 2x3... Bueno, non sei, estaba bonita, estaba despexado o ceo. Non entendo moito de fotos, pero... Sí, hoxe é unha noite especial. Así por que? Sí, díxome miña irmá, que ela é física, que hoxe é posible que pase un cometa. E estás pendiente de a foto? Ves a May que pon cara de ¿no? Logo se coincide así que se vexa dende a fiestra ou algo así, pois igual fago algunha foto ou algo. Pero bueno, me dixo miña irmá que se pasaba algo raro o que fora, porque cos cometas sempre hai algo raro. Sí? Que a chamase. Sí, que lle encantan estas cousas e que todo ten que notalo. Parece que dende aquí se vai ver perfectamente. Pois non sei se ten que ver, pero a mí me petou o GPS, bueno, a pantalla do móvil a ensino. Non sei se é sobre calentamiento de ondas electromagnéticas, non sei, pero mira. Pois que estrano, esa cantora dos móviles. Non ten moita cobertura por esta zona, pero están ben. Sí, no, foi o meu que, mira, tendré que mercar outro, a ver. Bueno, pois nada, agardamos na mesa xa e... Non está por aquí Penny? Sí, dixo que a cociña, como chegaches, dixo que ia quentar todo. Se sentan á mesa. Vou mirar. Vou a saludar polo menos. E ves que está co trapo cando te ve chegar. Que bonito colgarme mentres falábamos. Pero se me estoupou o móvil. Mira. Bueno, pois a comida xa está. Que tal a viaxe? Pois un pouco máis longa porque me perdín, pero sí, o que te iba a dicir cando íbamos falando que forades empezando a comer, que non había problema. Bueno, como non podíamos contactar contigo, non sabíamos a que hora ias a chegar e non chegabas a que dixeches, pois sí que fomos empezando un pouco, pero bueno, aquí tes a comida quenteixa.
Non me vas a dar un beso ni nada. E te dá un pico. Non. Pois ides para a mesa. E bueno, pois non sei cales serían as comidas que soe facer Penny, pero vamos que é unha cena ben, vale, non é rollo hamburguesas. Senón que non sei, será pois forno, algo máis elaborado. Vale. Pois nada, lavaré durante a noite que está boa a hacer, supoño que está boa. Aprobarei. Está boa, pois trataré de que se anime, que tens que cociñar máis a miúdo, que a min gustame cociñar, pero sabendo que ti tamén tes madera, pois me ia acompáñate nas alabanzas. E sí, a verdade é que unha gran cociñeira estás feita, Penny. É un placer poder inaugurar a casa con unha cea tan saborosa. Penny sorrille e dille grazas. Te mira así tamén esos labios. Como está o ánimo durante a cea? Como tenso? Bueno, en algún momento pois falan un pouquiño de a dificultade ou non de chegar ata aí, porque sí que está un pouquiño non xe da man de Deus. Pero bueno, que tal, e iso de vez en cando pois Tyler saque un pouco o tema de astronomía, da súa irmá, Lindsay, que bueno, que lle estivo comentando iso do cometa e que de feito lle suxeriu. E como se chama o cometa? O cometa Miller. E que Lindsay lle pediu a seu irmán se podía recollerlle un paquete unha semana, e recolleu e o ten no coche porque se esqueceu de levarxo, así que tal. Bueno, sí, eu tamén uso ás veces o coche como almacén. Así que nada, que ten aí pendente o libro da súa irmá para entregarlo a ver se o día seguinte, porque esta súa irmá xa que se arranque a cabeza, porque ao parecer era un libro de física cuántica que ten moitas ganas de ler, pero bueno, non entón nada. E nada, mentres estades aí falando sobre o cometa Miller, el comentará que, bueno, Lindsay comentoume que este cometa non sei se é o mesmo, claro, un cometa hai tempo en Finlandia no 1923. Parece que afectou a xente, fixo que a xente tivera así como se despois de que pasase a xente estivera como perdida, que non se identificaban a sí mesmos, que dicían que non eran quen dicían ser. Como? Pero eso... Unha muller chamou a policía dicindo que o home que vivía na súa casa non era seu marido porque ela o matara. Que ela matara ao marido? Sí, durante o cometa creo que fora o Halley, xa non estou moi... Pero sí, a muller dicía, este home que está aquí non é o meu marido porque eu matei, non? Bueno, me imagino o policía flipando, dicindo esta confesión aquí que me choveu da nada. Sí, claro, e o marido, pois imagínate. Pero sí que era o marido. Pues sí, por a documentación, as fotos, todo, era él, pero ela dicía que non era, que non podía ser. O sea, que tiñan como alucinacións ou algo así. Nin idea, pero sí que foi un caso bastante chamativo, porque claro, con esta situación, imagínate. Que curioso. Non sei, sí que supoño que haberá casos de envenenamientos ou algo así que afecten a xente, pero como un cometa, bueno, non sei, non sei de astronomía. Bueno, é unha curiosidade, xa sabes, bueno, que a miña irmá lle gustan estas cousas. Din que a lúa afecta a persoas tamén, non? Igual isto é como as fases da lúa, pero o bestia. Quizáis, non sei, xa veremos. Se notamos algo raro, ya notamos aquí a Lindsay e yo envío todo o informe. Entón, se teño ganas de matarvos a algún de vos, teño que apuntar no informe. Ok. Se queda entendendo raro. Era unha broma. Bueno, tamén se temos algunha sensación estona, podemos anotalo entón. Foi a única sensación que estou moi chea, pero que estaba moi bo. E mentres exactamente cando dis iso, estaba moi chea antes de que chegues a dicir está moi bo, que o dirás, pero
justo despois de que se apague por completo a luz. Aí va. Onde está o cuadro de luces? Por ali, vou buscalo. Non vos movades, vale? Escoitas movimentos de cadeiras, porque non se coñece a casa perfectamente. Escoitas o clic, clic. Non parece que sexa nada disto. E o móvil non me está funcionando para iluminar. Ves luz pola fiestra? Me escoitas outra vez de golpes. Eu non vexo luces, pero agardade, creo que teño unhas velas por aquí. Axúdasme, Tyler. Escoitas outra vez movimentos. Ao cabo dun anaco xa escoitas que os sons van hacia a cociña. Ves que volven cunhas velas e as colocan na mesa. Joder, que mala pata. Que raro todo, ¿no? Pois sí, pero bueno, a ver. Pasa que estas velas non sei se aguantarán moito. Tyler, non tiñamos unhas caixas destas... Sí. E ves que se achegan cunha das velas a un armario atrás. E abren aí varias caixas pechadas. Non recordo en cal estaban. Abrimos esta mesmamente. Collen a caixa e abren con un dos coitelos da mesa e sacan, non sei como se chaman, unha destas luces que faz así, e son azuis, vale? Isto que é de alguna festa? Bueno, é o que temos, no caso de que se acaben as velas. Ademais, se queremos sair fora, se hai algo de vento, que as velas nos van a apagar, entón, pues sí, está ben reparte un para... Bueno, se queredes podemos dosificarlas, igual volve pronto, pero se non... Sí, bueno, por si acaso temos isto, que bueno, así nos podemos ver para ir ao baño, porque non teño 4 velas. Non contaba nisto, e como ainda estou na medio da mudanza, pois por sorte teño algunhas. Que como vedes son moi bonitas, porque foron dunha comunión. Bueno, bien. Algo es algo. Sí. Qué raro, é que non funciona nada. Pode ser que se sea algún... non sei, algún accidente que tiveran na central eléctrica preto, ou igual es todo cometa, unha descarga eléctrica. Eu, despois de ver como me petaba o móvil, eu créome calquera cousa. Pois non sei, vou a ir a intentar facer algunha foto fora, a ver se ve o cometa ou as estrelas ou algo. Sí, a ver, agora coa oscuridade se verá mellor. E escoitades como Tyler sai. Sai de noite pola porta, non se vai moi longe. Pero non hai... O sea, sais con el. Non, digo que pola hora do día de noite pechada. Eu penso que entre que chegaches tarde, enredaste a falar e demais, será ás 12 ou a 1 pasada, non sei. Pois, a ver, o problema... Bueno, rematamos de comer, non? Sí, igual quedaban postres se queríades. Pois igual axudo a levar os platos aí un pouco tanteando a cociña. Acompañas cunha vela ou vas ti e ela te... Logo sí que saería pues a mirar o de... Vale, axudades a recoller. Cando saes, ves a Tyler bastante confuso. Supoño que irás cunha luz ou coa vela. Pois a cámara non funciona. Como que non funciona? Non. Tamén estopou? Non, lle dá o botón. Escoitas o clic, pero non fai nada. A cámara é antiga, non? Das que non tiñan a pantalla, é unha normal. Eu penso que neste ano xa había. Non, pregunto, pode ser de algo. A ver, unha cámara que te cagas. Entón pantalla e non... Sí, non fai nada. A parte, o ceo está moi estranho. Non teño moi claro antes cando saín, claro, son as estrelas, pero agora está todo moi raro. A ver, eu non sei moito de ceo, pero onde está a estrella polar? É que está aí e aí. Podo tirar a ver se eu... Son unha senderista experimentada, así que por lo menos o básico de onde está o norte. 8 e 6, 14. Pois tendo en conta a intensidade, a luz que dá e a posición, non entendes nada.
Hai dúas estrellas que polares brillan ao mesmo e que están así como illadas do mesmo xeito respecto a outras, que parece como... Hai un espello ou algo? Que raro. E o cometa onde está? Por onde suponse que... Eu tiña que pasar así, pero tampouco vexo nada. Pero mira, parece que naquela casa de ali teñen luz, non? Se ven así como... Non sei, que facemos? Bueno, pois... Non sei, podemos... agardar a ver... É que... Non sei. Se queren agardar a ver se arranxa o que sexa ou se... Ah, mira! Pois a luz ali tamén. Ah. Entón... Non sei. Igual está que vai ben. Pode ser, pode ser. Bueno, non, pois se non podo facer fotos, nin podemos facer nada. Pois imos dentro a ver que andan... Que andan a facer Mei Claro. e Penny. Vale. Entras ti un pouco antes, claro, porque como saiches despois estarás máis preto da porta. E cando entras escoitas o típico ruido de recolocarse rápido. Que había luz fora? Pois non moita. E aquí que... Aquí nada, estivemos vendo a ver aquí se conseguíamos recuperar a luz, aquí facendo unos chumbos, pero nada, nada, intentando aporrer luz. Ah. Así que, bueno, pasade dentro e non sei, quizáis podemos facer algunha actividade. Un xogo destes de adiviñas ou algo. Bueno, se queredes. Pero estou como mosca. Vale, pois que xogo vos apetece? Non sei, o mellor algo que sexa corto, non? Porque igual queredes ir a dormir. Sí, sí. A ver, a idea era poder disfrutar un pouco máis da noite, pero claro, nesta situación podemos ir tamén a descansar sen máis. A idea era a idea era quedar allí a dormir. Ah, vale. Bueno, nese caso. Pois non sei, que xogo se os ocurre. Porque, a ver, se non hai moita luz, tampouco é que podamos xogar o veo. Ya. No, pero estes xogos de que te vas dando pistas e vas sacando unha historia ou algo así. Non sei se coñeces. Como Black Stories. Diche... Penny, sí, ese, podemos xogar a ese. Bueno, vale. Vale, comezo eu se vos parece. Vale. Bueno, pois sería unha muller que amanece pola mañá e lle falta unha perna e di, menos mal, todo correcto. Menos mal, todo correcto. ¿Te faltaba unha perna antes? Non. Escoitades uns golpes fortes na porta. Ostras, e iso? Escoitas como todas se botan un pouco hacia atrás tamén, un susto. Non sei, estamos agardando a alguén. E se miran, me di, no, que os traigan, non? Será o veciño, antes vimos que tamén tiñan luz, pero de pronto a perderan. Bueno, vou eu. Se erguemei, vai hacia a porta. O miraría desregular porque te ves só a luz da vela. E mirades como mira hacia atrás, super estranada, de vez en cando. Ata que chega a porta, abre despaciño. ¿Sí? Eu non vexo ninguén. Que raro. Como que medio pecha a porta, como sen saber que facer. Que mosqueo, non? Sería un animal ou algo? Non sei. E vedes que clink, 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 clink. Volve a luz. Mira que antigas son, que esas luceadas. Las luces antigas. Bueno. Que raro. ¿Sí?
Non parece que haxa, ves que se asoma outra vez de fora, luz nas casas de preto. Debe estar marchando e indo así por zonas. Os teléfonos os funcionan outra vez? Sí, podes encender, pero non ten cobertura. Pois ten pinta de que hai unha avería gorda. Vaya, pois sinto ter escollido este día, xentiña. No, a ver, que... Como ibas a saber? Oye, a cámara de fotos te funciona agora? Vou aproveitar. De feito, estou pensando en ir á casa do lado para dicirles que xa nos veu a luz. A ver se teñen algún problema diferente ou se teñen cobertura, porque a ver, miña irmá dixo que chamara. Creo que están pasando cousas extranas e dende este móvil non podo chamar, igual ali teñen un teléfono fixo ou algo e podo chamar. Pero... vas a ir ti só? Bueno, se alguén quere vir comigo non teño problema, Mira lo que te ponería de poner. Pois me está na súa casa, sí, tampouco. Vení, por que non vas con él? Para que non vayas só? E mira, en plan, serás vaga. E di, bueno, claro. Pero podes ir ti aproveitando entón para rematar de lavar a louza. Pienso. Vale. Dime, claro, axúdoche. Quedades as dúas lavando. Penny Tyler saen. Pois me pondré a lavar a louza e lle preguntarei, bueno, e que tal con Tyler? Moi ben. Un pouco rara a súa afición que ten esta, pero bueno, aprendese moito. Ainda non me aprenden os nomes das estrelas. Pero bueno, está bastante interesante. Nos coñecimos hai un tempo e parece que as cousas están funcionando moi ben. Bueno, pois me alegro que vayan ben con Tyler, non sei, que... Bueno, pois ao final as relacións, a vida, non? Que estamos aquí agora Penny máis eu, contigo e todo ben. Sí, que tal estades vos? Bueno, días mellores que outros. É que non miraba a Penny de todo animada, pero bueno, supoño que será un alto e baixo destes normais. Sí, bueno, pues eso, que ás veces as relacións pasan por momentos máis altos e máis baixos. Sí. A ti contouche algo de se estaba mal ou...? Bueno, non tiene un pouco desanimada, intentei animala un pouco, pero non me contou moito. Non sei se tivestedes algunha pelexa ou algo recentemente. Bueno, sí, un pouco... Estamos a ver que... Imos con cuidado a ver que facemos realmente. Bueno, eu agardo que vos vaya moi ben. Como a Taylor e a min, por exemplo. Sí, eso estaría ben. Ademais, mira que casa máis bonita para poder aquí comezar a nosa relación de parella. Sí, tes idea ou ides vivir xuntos ou...? Bueno, de momento todavía non, ademais está bastante lonxe, ainda que dixo que vai vir todas as veces de semana, que se ve moi ben o ceo. Pero que bueno, de inicio, mentres el, bueno, caralle lonxe do seu traballo, entón, bueno, pois estamos de momento por aquí, virei eu, porque, bueno, son adestradora persoal, entón, pois, podo moverme sen problema, e logo, as próximas sesións, estou pensando se a cobertura funciona, pois quizáis facer algo de streaming ou gravar cousas, sabes? Bueno, estaría ben. Sí. E vedes unhas sombras pasar por diante da fiesta onde estades cociñando. As vin eu soa ou... eso? Que ha sido eso? Debe ser que xa están de volta, non? Parecían como dúas persoas. Pois vou a chegarme á fiestra a mirar. Chegaste á fiestra e ves como unha persoa corpulenta. Que non... como Tyler ou... Escoitas, sí. Escoitas uns golpes na porta. Tyler? E logo ves como a figura sae correndo. Sae correndo? Sí. Vou correndo, sae correndo. Pois vou abrir a porta e berrar Tyler. Cando abres a porta ves que hai unha polla de libreta
pegada na porta. E que pon? Pon... Estamos na casa do lado e non sei se en algún momento nos poderíades deixar os móviles un momento. E saiu correndo. Pero a letra, vou coller a nota e vou ir con May. Non teño claro se era Tyler, pero deixaron esta nota, a súa letra. Sí, parece a súa letra. Sí, porque marchou correndo que... É raro. E ves que colle a nota e pon aí na encimeira porque estaba limpando e sigue limpando así mirando. E asoma e escoitades como se abre a porta. Entran Penny e Tyler. E Penny di: mira, trouxemos esta caixa deu unha Tyler. E Tyler se senta na cadeira na que estaba antes, bebe auga e se queda calado dixendo que fale todo o rato Penny, pois que Tyler saiu e deixoume a caixa, iba como unha libreta, pero non tiña moito sentido o que me dicía, pero bueno, temos esta caixa que estaba ali fora, non? Fora, dixeches que estaba fora? Ou dentro? Non sei. Trouxemos esta caixa da outra casa porque non parecía que non estivera atendendo ninguén. Pero, Tyler, escuchaste que hai nada pasou por aquí, deixou esta folla? Non, dixenlle a Penny que agardase un momento antes de que chegáramos a outra a casa e como non nos contestaban, eu deixei unha nota un par de casas e logo xa volvimos por aquí. Pero deixeches unha nota aquí? Non. Sí, e vou a cociñar pola nota. Sí, isto foi o que puxen na nota. Pero non a deixei aquí, non é que acabamos de volver. Xa, pero non sei, o mellor tiveches un despiste Non sei. E que andabades a facer cos móviles? Que queríades facer cos móviles? Queríamos chamar a miña irmá. Bueno, pues igual podedes chamar dende aquí. Non funcionan nos nosos móviles nin hai un teléfono fixo aquí. Na casa outra non había ninguén. Tyler se bota hacia atrás e mira para... Non había ninguén. E Penny? Penny está coa caixa. Ti non chegaches a ver a casa? Non, Tyler deume a caixa e marchamos xa. Non cheguei a ver a ninguén. Abrimos a caixa? Bueno, miro a May como le señalo pola cabeza a Tyler. May deixa vos un coitelo por se precisades para abrir a caixa e se senta ao carón de Tyler e lle pon as mans así no ombreiro en plan. É como intentando relaxalo ou algo. Penny nada, pois imos ver que me deu Tyler. Abre a caixa e saca unha pá de ping-pong. Pon na mesa, saca a parella, outra pelota e ve que hai como fotos rasgadas, sabes, rotas. Se bota un pouco para atrás. Que é isto? Que? Asómaste e ves que é unha foto vosa na que saes ti, na que sae Penny, na que sae May e hai outra de Tyler. A de Tyler non está rota. O sea que a foto na que hai como unha saímos foto as na que tres... estaba desas tres que está como cortada e están separadas as cabezas. Vale. Que macabro. E hai outra na que está Tyler só. E Tyler nesa foto leva exactamente a mesma roupa que leva hoxe. Pero esta estaba na casa dos veciños? Sí. Tyler, de onde sacaches isto? E mira, e dalle a volta as fotos. Teñen números. Mira, mira. Ti ese número 2. Eu son o 4. Tyler é o 1. E May é o 3. Pero isto que es? Tyler? Non o sei. Non sei. Como que non sei? De onde sacaches a caixa? Estaba na outra casa.
Pero... Mate, coñeces os veciños da outra casa? No, como levo pouco tempo aquí, pues, que sí, algunha vez mirei a xente por aí, pero... A foto a recoñezo de o momento no que se tirou a foto? Sí, foi unha foto que vos faría de 6 anos, ou unha vez que foste desastres a un concerto ou algo así. Como tería... Igual foi algo que se caeu durante a mudanza, non sei, pareceme moi turbio que esta foto estivera en casa do veciño. Déxame ver. E a foto de Tyler tamén? Me achégase, monta como a foto movendo as... A foto teño eu aquí. Érgase, vai atrás coa vela, bueno, as obras non peza a vela. Sen a vela, hacia a habitación, escoitas como que revolve, aquí neste álbume, colle, e ves a foto inteira. Está aquí. Fixestedes máis copias desa? Bueno, tiñamos unha cada unha, non? Bueno, supoño que sí, pero... Aquí está inteira, completamente. Eu sabería onde teño eu a miña, non? Na tua casa, non sabería onde. Tía, pregunto a Penny, tía túa, onde a tes? En casa tamén? Sí, pues estará por aí traspapelada, non a teño aquí, dende logo. Que raro. Non sei, me está dando moi mal rollo Tyler. Ti recoñeces cando te fixeches esta foto? Mirades a Tyler, a roupa que leva, que é Sí. exactamente a mesma da foto, Sí. e vedes o sitio onde está aceita a foto, que é esa casa que ante O sea, a casa onde estamos. Sí. Pero acaban. Penny, iso que alguén entrou aquí e lle fixo unha foto en algún momento mentre estábamos aquí, por que ten as nosas fotos? E ves que lle está... Sí, a mí tamén me está dando moi mal rollo. O veciño é algún tipo de psicópata ou algo así, non sei. Non me digades iso, que acabo de mercar a casa. No. Non sei que pensar, porque como chegaría a ter esta foto? Que tería que ter collido as nosas copias ou facer unha copia da túa, entón tería que ter acceso aquí, non sei, non... Pero a miña foto non é, porque a miña foto está aquí intacta. Se fixeran unha copia, non sei como. Cando? O mellor collendo os negativos ou alguna cousa. Ou se quedan mirando para a mesa. A ver, igual hoxe non, porque non é o momento, pero igual mañá teríamos que ir á comisaría a... Non sei, dicir que sí. Pareceme moi raro. Sí, xuntemos todas as probas. Que as pás de ping-pong ten algo? Son as pás que teño aquí na casa para... Que son túas? Ves que se ergue no mesmo armario que colleu as luceciñas estas abaixo e saca. Mira, e abre, e unha caixa igual que a outra. E que ten? As pás de ping-pong. Só. Máis rara, non sei. Como era a outra casa? A casa onde fuches? Como pues, está? Contesta Penny. Bueno, era bastante parecida, non sei se estarán todas máis ou menos feitas polo mesmo padrón. Tiña así un pequeno xardín con un muro pequeno. Había uns coches aparcados e non puiden entrar moito máis porque xa saiu Tyler. Pero se parecía a esta. E que te dixo, preguntou a Tyler, que te dixo os veciños ou as veciñas? Nesa casa eu antes de petar mirei pola fiestra, porque pasei pola fiestra. Había unha mesa con 4 vasos, 4 platos, 4 persoas. Vale. Non. E quen eran as persoas que estaban facendo? Estaban facendo algo malo? No. Que estaban... Tyler? Estabas ti, ali. Eu. E Penny. Estaba a May. Estaba eu. Miro al resto como... ¿Cuánto bebió durante la cena?
Pois como o restómago. Eu penso que si veches que a imaginación te xogou unha mala pasada. Pode ser, estamos aquí. O te despistaches a ver si en algún momento diches unha volta rara e pasaches por aquí e pensaches que estabas na casa do veciño. Bueno, deixei a nota, claro. Pero dinlle a caixa Penny. Eso é raro. Nun momento no que non había ninguén na casa, collín a caixa. E saín correndo. Mira, vou volver deixar a caixa ali. E xa está, deixamos a caixa. ¿No? Vale. Sí, vou deixala e xa está. Queda todo resolto, vale. Empeza a coller a foto, as balas de ping-pong a primeira. Guarda todo. Bueno, pois vou contigo. E ves que me lle dá a man a Penny. Vale, pois agardamos aquí. Non pagades nada que non faría Vale, pois saes con Tyler. Está, bueno, normalmente vai escuro. Ides coas luceciñas estas azuis. Comezades a avanzar. Camiñades. Mira, vamos por aquí. ¿Ves? Miro para a casa onde estábamos nós. Atrás. Sí. ¿Qué quieres ver? Quero mirar a ver como está a casa. Sigue con luz, sigue... Sí, ten luz. Vale. Se ven figuras bicándose pola fiestra ou ainda non? Ainda non. Vale. Ves como que abraza así, en plan de frotar a sombreiro. Vale, pois mira, vamos por aquí, exactamente por aquí. Vale. ¿Ves? Ali, mira, que igual que a outra, mira, así por fora. Ves a casa de May, dende aí, dende onde estamos tamén. Bueno, máis borrosa. Vale. Mira aquí. ¿Ves? Mira por aí, mira. E se asoma así a porta e ves como unhas persoas fora ou unha persoa movéndose por aí, por fora. Hola? E ves que corren hacia dentro da porta. Xente máis rara. Bueno, podo deixarlles un papeliño, por si acaso. Que igual están asustados como a nos. Bueno, pero igual o papeliño dalles máis medo. Pero así non molesto. Vou deixar simplemente o papel. Vou ir a casa de alá, se iso, che parece? Queres ir ti a outra? Pero... Nesta non queren falar, está claro, non? Bueno, vale. Vou ir a da dereita e ti a da esquerda? Que falo con eles ou...? Sí, supoño que a da dereita será a da caixa e a da esquerda, pois a ver se teñen uns móviles e chama a miña irmá, a ver se che os deixan. Vale, bueno. Non me gusta mucho el plan, pero vale. Vale, os separades. E te vas achegando a outra casa. Cando te vas achegando a casa, escoitas un ruido, como de rotura de cristais de coche. Pois miro para a orixe do ruido. E cando miras hacia ali ves que parece que volviches a casa ou que hai un coche moi parecido ao de Tyler, que parece que ten reventada o cristal da porta de atrás, acaba de reventarlo. E ves que sae pois Penny e empeza aí a rusar. E isto? Como pasou isto? Non entendo nada. Tyler, ven! E ves que vai correndo dentro como a chamalo. Pero, en que casa estoy? Na dos vecinos? Na da esquerda que puches. Porque el foi a dereita e ti a esquerda. Me quedo otra espalda así de... ¿qué pone? Te quedas aí sen moverte. No, vou por a aí. Distancia. Achegaste. Sí. E ves que volves a ir Penny pola porta. E ves que vai flotando un destes chismiños de cor. Sí. Encéndese de vermello. E te mira aí na distancia. Achégase. Que pasa aquí, amor? Date un bico.
Estás ben? Que pasa aquí fora? Saí a... Non estabas dentro? No. A ver, como ben? broma regular. Puches ti que rompeu o cristal? No, Penny, no me gusta esta broma. Para allá. Que che pasa? E por que non levas o anel? ¿Cómo que? ¿Por qué no le voy a anel? Porque Estás enfadada? me estoy enfadando. Que pasa? ¿Cómo que qué pasa? Que estás facendo como se fora, non sei, outro universo paralelo. Non recordas que saín con Tyler para mirar as veces por... Me he desorientado, joder. Ven a casa, descansa, bebe algo, ven, toma algo. Ves que te agarra os ombreiros con moito cariño. Imos. Pero... non sei de que rollo vais, pero non me gusta. Nah, tens que tomar algo. Necesitas tes algún dos teus medicamentos ou algo? Necesitas algo? No. Necesito que deixedes de non sei, a farsa, o teatrillo este. Cariño, non sei que che está a pasar. Dache un bico na meixela e te acompaña se te animas a entrar para sentarte na mesa. Pois vou, pero vou de mala gana. Penso que deixaches na habitación algunhas das túas mediciñas, vale? Vou ver. Agardame aquí, ok? E ves que pois, entra na habitación de invitados na que se durmo. Ves por ali de fondo a Meg revisando os chumbos e todo. Ves que hai unha caixa, unhas pas, unhas anacos de fotos. A mesma casa na que estiven, non? Podría ser, vale. Vale. E Tyler? A Tyler aí non o ves. E ves que se abre a porta do baño e ves que es ti. Te quedas mirando sí, a que sai do baño a ti como en shock. Suxeita ao Marco. Que está pasando? Penny? Penny? Pasa algo? Creo que me he quedado en shock, absolutamente. Pois ves dende a porta que escoitas Lili e a voz de Tyler. Imos! Miro para a porta e digo, mira, señalo a... E ves que Tyler bota a man á cabeza, corre hacia adentro, suxéitate da man e tira de ti. Pero espera, que... No, isto non está ben. Sae correndo. Volvamos a casa. Camiñades máis á esquerda ou intentades volver na dirección recta, sabes? Recalculando, pero nunha liña recta. Camiñades de novo. Espera, no, tiene que haber una explicación racional para esto. Seguro que un tipo de broma absurda, contrataron a alguna actriz ou algo que se parece a min. Non sei, parecerá moi gracioso, non ten ninguna gracia. Teño unha idea. A ver, quizáis son as alucinacións estas que pasaron en Finlandia. Quizáis non é outra persoa, só a vemos, pero non existe. O si existe unha actriz están partiéndose de risa de nós. Non o sei, eu deixei un par de notas máis e... Vaiamos a casa. Quizáis podamos ver no meu coche o libro, a ver se o libro nos axuda, xa que non podo chamar a Lindsay. Bueno. Imos? Sí. Vale, pois cando ides avanzando, queres que collamos agora o libro ou entramos primeiro? Non, collo o libro. Pois ves que abre o coche. Espera, o coche está... Como están os cristales do coche? Ben. Vale. Pois non me abrei. Estás grabando. É que non lle dei. Colle o coche, ves que abre o maleteiro e saca un sobre destes marróns. Desgarra o papel, saca o libro. Unha obra de física cuántica.
Quizáis de aquí estén todas as postas. Entremos. No, agardo que es a tope tipo que... Mentre ti vas rosmando entre espaldas, el se queda así un pouco paralizado mirando a porta. E ves que hai un cartel que pon outra vez o dos móviles e que avisádenos tal. Equivocaste outra vez para poner o papel? No, se estaba contigo, xa viches que no, marchei. Non me Estás ti tamén metido na broma, burro? Pero que faz? Imos. Tenéis la gracia, no puedo. Imos, sí. Entrades e está ali a caixa aberta coas pas de ping-pong. De ping-pong. E ves que sae Mei da habitación da de invitados. Xa chegastedes, descubristedes algo? Onde está a Penny? Na habitación dixo, colleuche uns tranquilizantes, dixo que necesitaba descansar, que non que isto era todo moi raro e non estaba ben. Sí, xa sei que é moi raro. A broma esta que vos traedes, de que va? Que broma? Pois agora mesmo que como o que non sei como atopaste desa outra persoa que fora tan idéntica a min. Non sei de que estás falando. E ves que se achega a un moble bar destes e colle un pouquiño de sidra e digo a Taylor, contalle ti que o biches. Que queres que lle conte? Pois como miraches que había outra persoa idéntica a min. Bueno, algo está pasando, sí. E ves que se queda como mirando para a caixa primeira, non a do ping-pong, a outra que abristedes. Notas que se pon como un pouco incómodo. Sí, un momento. Escoitas que bota a correr. E ahora este onde va? Onde va? Marcha. Vou detrás. Non veñas! Pero miro a May. Está ben o teu mozo ou de que va todo isto? Ela séntase, pon así e bebe máis. Pero... que cojones? Non sei, que mirou que había distinto na caixa? Na caixa o que ves son as luceciñas estas azuis que abriste de o comezo. Sí, e por eso va a ponerse a correr. Mira, medio... El ten unha luz vermella. Que? Antes cando che dicen que xa chegaba a ti viña con unha luz vermella. Na outra irá... De onde sacou a luz vermella? Todas as estas son azuis? Preguntas yo a May, sí. Ou estás mirando na caixa? A May. Tes luces vermellas por aquí? Sí, hai outra caixa. Hai vermellas e verdes. Podes buscar ti aí se queres outra. Pois vou mirar. Pois... A ver se está aberta ou que. No, as outras caixas están pechadas e as abres, efectivamente, hai chismes destes. Nunha caixa vermellos e noutra hai verdes tamén. Ademais de os azuis que se tiñan abertos. Pois o garda outra vez onde estaba e volvo a ver que pasa. Volveu... Taile? Non. What do you wanna do, baby? Dormir. Vas pa camiña con Penny? Non sei. Ou sí, non sei. Vou a ver como está. Pois está na cama acurrucadiña, tapada, e pola caixa que tes ao lado parece que che colleu uns tranquilizantes. Está... Pois non sei de que va este rollo, pero me parece moi raro todo. Non me gusta. Se hai algún tipo de historia rara, non sei. Non entendo nada. Te quedas a beber con May. Sí. O me boto a dormir. O que te me digas. A dormir. Vale, pois o
dun anaco, escoitas a porta e a voz de Tyler. Por que estaba o libro de miña irmá tirado no chan? Vou sair, a ver que pasa. Sigue durmindo... Sí, Penny está... Pues, bueno, vou mirar cantos tranquilizantes le tomou. Nos chamamos cantidade de razón. Vale. Está todo sucio. Que lle fixestedes? Por que o collestedes? Como abristedes o meu coche? Pero se iba contigo cando colliches. No. Sí. Dixeches que ibas a ver se aí estaban todas as respostas, non sei, pois te caería o chan, eu que sei. O tiñas ti. Bueno. Imos ver, o das respostas iso soa un pouco razoable. O resto do que dis se queda mirando para o alcohol. Como se entenderá porque dis tonterías. Que eu non bebi nada, que foi a túa moza que está aquí ponéndose, buscando solucións en outra parte. Mei que está borracha. Que a vida é moi complicada. Que quere? O alcohol axuda. Eu deixara isto, pero esta situación... Pois... Un momento, esta era alcohólica? Exalcohólica. Acabo de caer. Mierda, tú. Pollo a botella. ¿De qué vas? No. Bastante que non caín antes en pararte. Esto acabo aquí. ¿Pero de qué vas? Trae para acá. No, bebe agua. Dale agua. Le digo a Tyler. Sabes que Tyler se achega ela. Un momento, cariño. Imos a ver se... Lily ten razón. En este libro podemos sacar alguna conclusión. Ves que ela se apoia un pouco no ombreiro del. Vamos a botar un ollo aquí a ver se hai algo de información útil que podamos sacar. Queres ver ti ou xa Sí, miro? eu fui a por agua a cociña e volvo con un vaso de agua para que se lo beba la outra. Quen queres que mire o libro? Eu non teño ni puta idea. Eu tampouco. É un libro. Pois. Bueno, ves que empeza a pasar as páxinas lendo en diagonal a ver se algo ten un pouco sentido. Aquí hai unha explicación... ¿Soavos algo de coherencia cuántica? Entiendo la palabra coherencia, entiendo la palabra de coherencia. No, entonces no la conozco. A ver, a de coherencia cuántica é o termo empregado en mecánica cuántica para explicar un estado cuántico entrelazado. Que pode dar lugar a un estado físico clásico non entrelazado. Un sistema físico, baixo certas condicións específicas, deixa de exhibir efectos cuánticos e pasa a exhibir un comportamento típicamente clásico. Entón, onde ves? Coherencia. Como un estado cuántico que se mantén como unha realidade durante un certo tempo. Este estado existe sempre xunto a outros estados. E a observación é a que fai que colapsen todas as realidades e só se amose unha. Non entendo nada disto. Como do gato de Schrödinger, que si o ves xa fodiche solo en experimento, non sei. A que te refires? Non sei, eu non sei moito disto, pero eso da caixa que podía ter un gato vivo, un gato morto, que se facía esa observación xa o experimento estaba roto, non recordo moi ben os detalles. Entón, May, eso. Entón, todo isto provocámonos por ir a investigar? Porque somos uns gatos dentro dunha caixa. E eu ia ver a outra caixa. Agora hai moitos gatos libres. Sí, tens que dormir. Sí, vou á cama. A túa. Todas son miñas.
Esta é a miña casa, entendes? Bueno, Me gustou moito pagala. Bueno, ainda estou pagando. Sí, é verdade. Mañá te atoparás mellor, Agardo. Pero... Joder, como tiñas isto en casa, as botellas? É a súa casa. Pero non debería ter isto aquí, o seu pasado. Bueno, pois para celebrar, por se acaso, supoño, quizáis... Bueno, que facemos? Pois nada, que imos facer? Entón, aquí pon que logo todos se unen un, non? Iso quere dicir que hai máis Tyler como a min, pero logo só vai quedar un. Se mato a todos os outros Tyler. Que dices? Anda, vete a dormir. Pecho o libro e digo... Ve con ela a asegurarte de que se queda dormida e ti tamén. Deixa de matar e que hostias. Me ves que acolle a súa muller e a vai acompañando a habitación, pero vai como pensando. Te quedaste soa na habitación. Me volvo á habitación. Pecho a porta, que non deixaron pechada. Vou coller un coitelo, porque non me fío deste cabrón que agora dice que se mata a xente. Me vou volver para a nosa habitación de invitados. Vale, pois ali está Penny dormidinho. Pois me vou a dormir o seu carón co coitelo debaixo da almofada. Vale, pois entón te quedas dormida e te despertas ao día. Sí? Non? Ti saberás, ese é o teu plan. Sí. Vale, vale. Pois mentres estás dormindo, escoitas como uns ruidos de partirse un cristal. Pois me desperto de pronto e vou a mirar pola fiestra. Pola fiestra? Sí. Pois... Non sei onde daría a fiestra, se a parte delanteira ou a traseira da casa. Bueno, a miña imaginación estaba variante. Pois asomas un pouco a cabeza e ves unha figura grande que parece que se afasta un pouco do coche, o coche de Tyler que está como o cristal de atrás roto, e ves que escoitas os berros de Tyler dentro da casa. Que hostia está pasando? Ves? Quen lle fixo isto ao meu coche? E ves como sai unha sombra dende atrás e empeza a golpearlle a cabeza a Tyler. Pero que vou berrar. Vou coller, antes de sair, vou coller o coitelo debaixo da almofada e vou ir á porta. E berrando, que hostia pasa aquí? Pois ves que un Tyler está agredindo a outro Tyler, golpeándolle cunha pedra contundente a cabeza. Pero para. E ves que como que se asusta un pouco, tira a pedra e bota a correr longe. E como está outro? Tirado no chan, sangrando moito. Vou intentar, non sei, parar a hemorragia. Son farmacéutica. Esa que máis sabe de medicina, pero non é unha médica. Bueno, sí, pero... 17. Vale, pois daste conta de que as feridas son moi graves, aínda que sobrevivira probablemente vai a ter algunha secuela. Podes intentar parar ou minimizar o sangrado, non sei se vas a metelo dentro ou que vas a facer, pesa máis que a ti. Es que, joder, está una out y la otra tamén out, vaya mierda. Vou berrar a ver se me fan caso, chamarlas polo seu nome. Ven, alguén? Pois escoitas como se abre unha das portas, esa é May, móvese con dificultade. Que lle fixeches a Tyler? No, alguén la atacou. Axúdame, que está... É por Penny, non? Penny aínda me quere, tens que entenderlo, pero non tens que matar a Tyler. Queda así abrazando a Tyler. Pero que non ten nada que ver, que hai que meterle en casa, hai que taponar esa ferida e chamar seguramente a emergencias ou algo así. E ves que corre como un pouco hacia... afastándose e grita... ¡Ay! Por que lle fixeches isto? Que dis que foxe? Non hai ninguén. Quédate cuidando, le voy a llamar a emergencias.
Supoño que tiñas un pano suxeitando e la Sí, queda. digo que veñe que apriete hubo dentro a ver se algún móvil ten cobertura. No. Pois vou a alguna das casas preto a ver se hai sorte. Vale. Pois te chegas a unha das casas, ves que parece que está o coche de Tyler ben e hai xente dentro falando. Ves que está Penny e May falando tranquilamente. E está Tyler por ali tamén, servindolles uns vasos con agua. Esto es una pesadilla. Estoy dormida. Es una pesadilla y ya está. Me tengo que despertar. Bueno, pues seguiré viviendo a pesadilla, o pesadelo. Y vamos a entrar. Vale. Pois entras, Penny se che achega. Por fin volviches, mira, xa temos unha idea. Mira, e ves que May colle unha foto e a rasga en 3 e a separa e di, mira, como parece que está pasando algo de mundos duplicados ou algo así, verdade, Tyler? Sí. Vamos a ver unha forma de identificarnos para saber que non somos os desta casa. Sí, pon 1, 2, 3, 4 aí. No, porque se facemos iso, quero dicir, poríamos sempre os mesmos números en todas as dimensións. No, ten que ser aleatorio. Mira, ti es máis lista. Se queda como un pouco. Creo que teño un xogo por aquí. Que vai buscar pues, un parchís ou algo así, e colle uns dados. Quizás podemos tirar o dado e ver quen lle sai a cada quen. Teire, non temos foto túa. Facemos unha foto, ponte aí. Ves que lle fan unha foto. Vale, xa está. Tiran os dados e van asignando un número a cada foto. Vale, ti es o número 1, acordaraste? O 1. Mira, vale. Outras veces por 1, 2. Vale, e temos que acordarnos que as nosas luces son verdes. Vale. Por que te ris? Claro, sí. Vale, pois xa está. Xa está. Agora, se nos movemos entre as casas, pois poderemos identificarnos. Esto os parece totalmente normal. No. Na casa azul hai un tipo que está case morto. Para que os saibades dentro de todo este pesadelo e toda esta... Por qué? Pois non sei, porque outro que non sei se o que estivo falando antes de se mato os do outro mundo só quedarei eu, pois non sei se ese pedazo de bestia atacou non serás ti, miro a... Miras que tengo un corte aquí. Mierda. Pois trato de apartar a Penny. Le digo, foi este animal. Pero como te atreves a insinuar nada de min? Eu non fixen nada. Sí, o Tyler que está aí medio morto, que? E se asoma fora, aí non hai ningún Tyler. Tyler, que che pasa? Ese corte como fixeches? Fixeno antes, o sair por aí. Alguén intentou agredirme. Alguén intentou agredirte, como? Non o sei, non me quedei para averiguar. O recibín un corte e saín correndo. Pois entón, por máis razón... Por que ia intentar matarme ninguén? Pois porque o Tyler da casa onde eu veño está obsesionado con que el ten que sobrevivir a costa de matar o resto, que sei. Se quede de coherencia e coherencia... Pois, se eu intentara matarme, me separaría do grupo. Faría algo para illarme, entón me atacaría. Pero non fun. Pero, como queda a casa de que ti ves? Que ves que Penny se afasta un pouco. Entón, ti quen es? Pois, a da casa azul, as miñas luces eran azuis. Entón ti non es de aquí, debes marchar. Volve a tua casa. Son a número 2. Pois
Pois volve a túa casa e se afastan todos como se hubiera unha perturbación na forza que Porque aí non estaba o doble meu. Non. Onde está aquí Lili? Dixeches que ibas un momento a ver se nas outras casas estaba todo ben. Que tamén o dixen na miña. Pois... Tedes cobertura? Non. Non hai forma de... Bueno, pues igual, pues marcho. Onde? Que va a dar igual. Vou a outra casa. A unha calquera. A vermella. E cal é vermella? A que non é a miña. Ni na que estou. Dereita, esquerda, Dereita. tres botones e está. Sí, non sei. Vale, pois nada. Con que intención vas a esa casa? Pois a ver se aí hai cobertura. Vale. Pois empezas a chegarte á casa e ves a May e a Penny a chegarse a ti. Case na casa un pouco antes dos coches. Por fin volves. Estamos preocupadas. Todo ben? De que cor teñen as luces? Azuis. Vale. Como está Tyler? Non sei. Saí contigo, non? No. Non o esperaches? Como que? Non esperei. Saír contigo? No, pero... eu saín porque escoitei o cristal romperse. Estaba aí un Tyler atacando outro Tyler. Que dis? Aquí non hai nada roto. O coche está ben. Pois non sei que facer. Onde está Tyler, entón? Foi contigo a revisar as outras casas, a ver se entendía que estaba pasando. Non entendemos nada. Conseguiste desver se había luz? Luz? Sí. Pero aí están as curas todavía? Sí. Pero xa volveu a luz? Foi antes un momentiño, volveu a marchar. Que volvía a estar sin luz, pero isto non, antes non. De que falas? A última vez que estiven había luz. Se foi a luz e logo volveu. Non, marchaste cando volveu a irse a luz. Por se o resto das casas lle estaba pasando algo parecido. Pero non sei que falas das roturas de Tyler. Tyler está ben, verdade? Por que non imos todos a casa do lado? Hai unha persoa que se parece moito a Tyler que está agredindo a outras persoas. Tyler nunca faría iso. Non sei. Estás ben, Lili? Sí. E ves que dan uns pasos atrás. Fixeronche algo na outra casa? No. E ves que Penny te mira con verdadeiro terror. Por qué? Quen es ti? Como que quen son eu? Pois a túa moza, de momento. Como que de momento? Sí, salvo que vos volvades xuntas, pois debería seguir sendo a túa moza, polo menos ata o que sei, eu sei. A que ven este ataque de ciúmes? Bueno, non sei, contádeme vos. De que estás falando? Es igual. Vou a dormir. Deixadame en paz. Vou entrar e pegar un portazo. Bueno, pois entras dentro da casa. Un momento. A cantidade de somníferos que tomou darían para que estivera desperta? Non sabes que hora é, pero en principio por como a biches última vez super dormida. Vou mirar os somníferos se ten cantidade ou non. Estás en abrir esta cantidade mesma que tiñas. Mierda. Creo que casa estaba antes, entón.
pero está na que estaba originalmente. Entón, na casa vermella é na que está Penny out e na que está o Tyler medio morto. Non sei que papel. Que pasa? Vou mirar se está o cometa fora. Volves a sair agora de entrar? No, pola fiesta non se ve nada. Non hai ningún cometa fora, está o ceo raro. O libro estaba por aí? Onde? Polo comedor ou por fora. En esta casa estaba o coche Ben. Vou a ir o coche. Non dicías que ibas dentro despois deste portazo? Oye! E onde vou al... Onde están as chaves do coche de Tyler? Tenas Tyler. Pois me voy a quedar aí agardando que chegue Tyler. Estás ben, Lili? Non sei de que va isto. Creo que unha broma pesada, se unha broma pesada xa pasou bastante. Escoitades uns pasos que se achegan e como que frean de golpe. Que non hai? Pois vou para allá. Vas hacia ela? Sí. Pois ela como cando te achegas como que fai así un paralelo sen achegarse a ti. Quen es ti? Que está pasando? Penny? No, ti de que vas? Vou collerle, non sei, teña algún tipo de marca de nacemento ou algo así? Que queres? Pois a buscaría. Pois por sea contigo mesma. Teña buenos recuerdos. E era tamén. No ve. Bueno, pois póndete esa marca de nacemento. No pulso. Non fácil, non? Sí. Vale, pois movéndote con ela consigues ver que efectivamente ten a marca de nacemento e veñen rapidamente Penny e May a defender a que parece a nova que chegou. E abraza a Penny cando chega, se aparta, a suxeita e lle dá un bico. Non sei quen é esta muller, pero di cousas moi estranas. Ten un anel? A que acaba de entrar? A outra sí. Lili. Sinto, non sei explicar que pasa aquí. É como se hubiera varios universos, sabes? Están colisionando e non sei cal é o meu universo. O voso parece estupendo, noraboa, o meu é unha merda. Ti sabes o que está pasando, entón? No, parece que está repetida a realidade, pero non sei, hai... nesta parece que vos estades ben, na miña Penny e máis eu estamos medio peleadas e parece que están liándose May e ela ou están aí mirándose cos olliños con corazóns. Logo hai un Tyler que non sei en que realidade pertenece, que está medio tolo, está agredindo a outros. E vedes que se achega a Tyler. Pois vou achegarme a elas. Está un pouco manchado de sangue. Non podes volver á túa realidade. Que dis? Cada vez que se cruza, abres unha nova realidade. Non podes volver á anterior. Que? Sí. A esa conclusión chegamos nalgunha das casas. Só estamos creando novas realidades. Non podemos volver ás antigas. Pero por que non podemos volver ás antigas? Todas as casas nas que te moviches sempre foron unha casa nova. A única persoa que está na súa casa é quen non saiu dela. E que non saiu? E todos se quedan mirando a mí. Pero ela si saiu, non? Saiu a berrar, pero non saiu. Non foi a outra casa. Só May está na casa original. O resto pertenecemos a outras casas. Pero entón?
Que facemos? Volvo... Cada un colle o seu coche e trata de volver a casa ou que? Este coche é meu. Agora imos ter que loitar a morte polo coche? E Penny se pon diante. Este é a nosa realidade, esta é a miña parella, non sei quen es ti. Pero supoño que tes que marchar. Agardo que poidas refacer a túa vida coa túa Penny. Pregunto o que sabía tanto. Como se supón que remata isto? Cando o cometa remate de cruzar. Quedará só unha. Bueno, pois hai que agardar a que pare e deixar de cruzarnos. Pero non pode haber dúas Lily nesta realidade. Cando remate o cometa, todo volverá á normalidade. E que pasa se hai dúas? Non teño ni idea. Ves que todos te miran como unha víctima ideal. Para asegurarse de que todo vaya. De una leche. Me voy a meter al... Así que aí os quedáis. Me vou correndo ao bosque. Sí. Te paraste. Sí. Vale. Sigo tendo Peter. Te non sabes que casa. Sí. Vale, pois botas a correr e ves na distancia unha casa. No, me voy a quedar en el bosque. Vas quedarte no bosque? Sí. ¿Quieres matar aquí a alguien? Sí. Futuro que ti queres. Que outro futuro seguro que me matan. Depende. No, vou agardar a que pase o cometa. Pois mentras estás aí, ves que pasa un Tyler correndo moi cheo de sangue. Non leva unha pedra, este xa leva un bate, leva restos de cadeira e vai como correndo hacia adiante. Ves como lanza unha pedra, como se subera onde está a pedra, a lanza contra o coche, escoitas berros dende dentro. Coño, fixo isto a meu coche! E ves como este salta como un bárbaro a matar outro Tyler. Joder. E ven arrastrando o corpo hacia ti e te queda mirando como se antes non existira. Eu tamén son a supervivinte da miña realidade. Non penso decir nada. Mataches a... É máis inteligente matalos, así te aseguras de que de que ti és o verdadeiro e que ti sobrevivirás. Hasta non a mataches. Queres que te axude? No, estou agardando... Eu prefiro outra aproximación con medicamentos. Envenenáchela? Non sei se é efectivo. E ves que deixa aí o cadáver e marcha. Madre mía, está tronadísimo este tipo. Pero que además cada vez que se va cruzando va generando una realidad nova. Espera, hasta ahí le tempo. Ao final ti que necesitas a miña axuda. Como sabes que non estás empeorando a situación? Porque logo todos os mundos se unen nun. Se hai varios Tyler, algún desaparecerá, pero se son un único, eu vou me quedar. Tú asegurando a miña supervivencia. Pero igual xa acabaches con todos. Como sabes cantos hai? Pois vou a outra casa e mentre siga vendo é que hai algún máis para matar. Me dixeron noutra casa que o que pasa cando nos cruzamos e que cruzamos creamos unha nova realidade. E como sabes que esa é a resposta correcta? Es física. No, pero ti tampouco. Pero estou asegurando a miña supervivencia. Tira. E chega a ti, coa súa mancha de sangue. Suxeitache a man e dache un pau que está partido, ten varias astillas que se clava ben. Aí non ve. E se vai correndo. Antes de que se marche, mientras que me está dando pau,
Vou sacar a coitelo e cravar. Este é rápido. Porque este é forte. Ahora sí que tiña o sorpresa. Eso é. 9. Porque 0, 0 É 10. ¿no? Ah, é 10. Entón 15. Vale, pois saltas sobre él. Gravas o coitelo onde? No sitio este que suponse que fai máis dano entre os costillas. Vale, pois cando sinte a dor notas como cuspe ou intenta cuspir algo de sangue, de falar, mira hacia atrás, di zorra e che dá un golpe e ti recibes un de dano e el outro de dano. E se queda suxeitándose o coitelo. Vale. Está como para poder moverse. Se queda, agora mesmo se queda como defensiva, podría moverse, pero arrastrándose, movéndose dicir. O sea, non han anicado arrastrándose polo chan, senón... Pois non sei se o pau que me deu é suficientemente grande. Como que? Como un bate? No, porque está partido. Recordas a unha tal Shiny? A unha? Tal Shinies. Ah, sí. Pois... É que le quero deixar cao, pero con eso igual no consigo nada. Igual que ese tipo. Sí. Nada, de hecho hai. Pois cuspe, volveremos vernos e te rematarei. Pois me vou esconder a outro momento. Pois que... E sai correndo. Volves cruzar? Ou dis que te escondes por aí? Que me escondo por aí. Vale, pois... Trato de afastarme das casas e das luces. Te chegas a un punto no que te afastas demasiado cruzas. Como? Que se te afastas demasiado cruzas. ¿Cruzo a dónde? A outra casa. Ah, pues me quedo... Pois ao cabo dun anaco escoitas uns berros. Tyler! Que é ese ruido? Averiguáchelo! Tyler! E ves como sae May. No salgas. Dice iso? Sí. Asomaste para dicir... Sí. Que pasa aquí, Lily? Entra en casa. Hazme caso, entra en casa. ¿Pero ti estás dentro? Entra en casa. No. ¿E ti non entras? No, vou quedarme por aquí dando un paseo. Estás ben? Sí. Tes sangue na man? Sí, é que estive en unha caída. Estuve. Queres que te traia auga ou algo? No. Quédate en casa, non salgo. E Tyler? Tyler estaba por aí dando unha volta. Podes dicirlle que volvo? Sí, se o veo, o direi. E ves que se vai marcha atrás, non che das costas. Pecha, e cando pechas que estás... Bueno, por lo menos, a ver se non sae, non lle pasa nada. Que volvo ao meu escondite. Claro, que non sei se escuzándome con ella tamén, mierda. Igual no tenía que haber salido. Que fas? Nada, mi plan é agardar a que pase o cometa. Te quedas escondidas en sair, pase o que pase. Vale, pois... pasarán cousas. Coitarás berros, visitas... Aparecerá correndo unha Lily, damando unha Penny. Ves como se falan. Tens que entendelo. Non podemos volver á nosa realidade, vayamos onde vayamos. Vai haber outra de nós. Temos que matalas para poder ser felices e non que pasar a unha realidade na que esteamos duplicadas. E se abrazan e choran. Pero, como vou matarme a min? Quizás se seguimos así, poidamos chegar a unha realidade na que non estamos. Entendes? Entón podemos quedarnos nesa realidade.
porque se nos saímos, hai outras dúas Lily e Penny que saíron. Por lo tanto, haberán algunha casa na que non están. E ves que se achegan as portas desa casa, dan un golpe na porta e se agachan para ver o que pasa. Ves que tarda un pouco en abrir e asoma May. Tyler? Lily? ¿Segues ahí, Lily? Vuelve hacia atrás, echa de nuevo e ves que está vuelven atrás. Neste mundo hai unha Lily. Quizáis non haxan a Penny. Quizáis non esteas comigo, pero poderías quedarte ti aquí e asegurar que sobrevivas, ainda que eu non poida. E ves que Penny lle agarra forte a man na que levaba nel e non temos que estar xuntas. E ves que pasan e cruzan. ¿Pasan e cruzan a dónde? A outro. Y quedaste ahí mirando sucesos. Esa era la casa donde asusté a May, ¿no? Sí. Pero que él sí que dijo que había una Penny ahí. O sea, una Lily ahí. Voy a seguir ya. ¿Vas a seguirlas? Sí. ¿A qué? Pues se topan una en la que no había ninguna... Penny, Lily, a ver, a dúas agora. Porque estás ti. Non ten solución esto. ¿As sigues? Sí. Inmediatamente ou tardaches un pouco en decidir? Tardé un pouco. Vale, pois cruzas ves na distancia a casa, os coches sí que aquí están un pouco máis jodidos e ves que a porta está aberta. E que fan elas? Non están elas aquí. Ah, pois entro. Pois cando entras ves un regueiro de sangue, ves o corpo de Penny asesinado no chan, ves o corpo de Lily asesinada no chan, ves o corpo de May asesinada no chan, e está Tyler bebendo e sobrevive. ¿Ese era el que ya le había atacado yo? Non tengan ninguna ferida tú. Joder. Que pasa? Nada, volvo ao meu plan original. Me vou ao bosque e que se xa... Volves cruzar? Sí. Cruzas? Vale, pois cando cruzas ves unha casa con luz. Os coches parece que están ben. E tamén ves certa actividade dentro, como movimento de alguén que pasa de unha pauta. Que se ve? Achegaste máis? Sí. Pois ves a todo o mundo xogando. Vou entrar. Teño as chaves do meu coche? Que sabes? Levarías as chaves en riba? Pode ser. Vas meterte no coche? Sí. Non vas a mirar ao final? Non vou mirar. Antes de eso quero mirar no coche. Quero mirar o sitio onde guardei o anel. Non hai ningún anel. Vaya nerviosa. Pois achegou. Algo do coche achegou. Pola fiestra. Na que realidade o de irme igual era moi bien. Miras pola fiestra. Sí. Pois cando miras pola fiestra ves que están todos de risas, jiji jaja. Ves que están as velas case... están apagadas, pero están esgotadas. Parece que están xogando a... Bad Stories, ou como se chamara. Están... ¡Oh, volviches a gañar outra vez, Lily, que están lista! E ves como lle dá un bico aí de celebrar que gañou outra vez. Están aí, bebendo tranquilamente, refrescos, alcohol pero lixeiro. Están aí pasando
No ven. La realidad está de puta madre. No nos quiero fastidiar. Pues marcho, me voy ao coche marcho de aí. Marchas no coche? Sí. Pois marchas no coche e ves dende o teu coche pois outra casa e outro coche. Volves a outro plano no que estás ti co coche. Voy a estar como nun bucle infinito. Que queres facer? Non sei. Aparcas aí? Non sei. Non. Dirás. Quedaste no coche. Sí, me quedo no coche a agardar a que pase o cometa. Vale. Pois. Bueno. Os tranquilizantes para dormir. Ou no, porque igual te asesinan. Ocultas un pouco o coche ou te quedas aí no medio. No, me oculto un pouco no coche, poño o seguro e intento dormir. Vale. Pois. Tantas horas pasan, escoitas movimentos, ruidos, pero xa nada che fai sair do coche. E pouco a pouco vas vendo como parece que empeza a facerse de día, empezas a ver o ceo azul, vas te desperezando e cando abres os ollos ves a Penny coa cara desfigurada de sorpresa, non verida. Ves a outra Lily mirándote mentre suxetan as mans e señalándote e ves que se achega un policía e din, señora, podería vostede identificarse? Podo. Saco os papéis do coche, non sei. E aquí remataría a aventura. Provocaches que houbera 2 Lilies nalgún plano de existencia.